A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, participou esta mañá no Parque Natural Complexo Dunar de Corrubedo e Lagoas de Carregal e Vixán nunha plantación de sobreiras que estaba a realizar o alumnado da Escola de Capataces do Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Lourizán. En total plantáronse unhas 120 árbores desta especie autóctona, contribuindo así á conservación ambiental deste espazo protegido. Vivimos nun lugar maravilloso chamado Galicia. Ese lugar maravilloso é un espacio onde somos a comunidade autónoma que máis reducimos a emisión de gases contaminantes. Estamos nun 60%, polo tanto, presumide, porque vos formades parte de todo isto. Pero tamén estamos nese lugar maravilloso onde a parte forestal, os nosos bosques e os nosos parques pois son capaces de absorber 9,7 millóns de toneladas de CO2 o ano. É dicir, o 25% de todo o CO2 que se absorbe a nivel nacional faino esta comunidade autónoma, faino Galicia. Pero hai outra parte, e esa parte é hai que restaurar espacios. Con que temos que facer a restauración de espacios? Bueno, pois con árbores como poden ser sobreiras. Este tipo de accións de mellora e protección da biodiversidade van en liña co Plan Reitor de Usos e Xestión deste Parque Natural, que foi aprobado no ano 2021, o abeiro do cal xa se levan investidos nos últimos anos uns 2,5 millóns de euros.